Gracias. ¿Listos? Ya. Que flipaches ca carreira que acabo de facer? Sí, flipar vas flipar ti que non che fagan o control antidoping. Sabedes o que metiches no corpo para correr así? Eu nada do outro mundo. Eu sou produtos da horta da miña nai. Xa. E que planta na horta a túa nai? Anabolizantes? Non, pementos. Sí, pementos de padrón. De padrón non, que uns pican e outros non. Só vou sobre seguro. Guindillas super picantes. Estas mételas no cu entrenche unhas ganas de sair correndo que non vexas. Linda, linda. Pois vou probar. Pero agarda a próxima carreira. Hola, amigos. Hoxe en Ar Galicia imos tratar o tema dun acontecimento que todos estamos a agardar. As Olimpiadas de Pequín 2008. Iso que estaba avisado. E vos, amigos, agardade que o programa vai comezar agora. Pequín 2008. Esas Olimpiadas ás que non está invitado o Dalai Lama. Ay, Dios mío, porcona, que tienda tan preciosísima e tan elegantísima e da nosa clase, Sí, eso señora. dixo, Por mira, eu estou me decidindo para comprar unha televisión de cataplasma, Como a que ten a vecina do terceiro, a borracha esa que tamén cando colgaba. Ai, esa é unha idiota. Non fai máis que presumir de televisión, Pero esa non encaixa no noso barrio, que é unha soberbia. Con decirche que se ducha todos os días. Todos os días? Todos os días. Arre, carallo, é lo que fai ela para se manchar tanto, ter que se que duchar todos os días. Esa non traballa, é o que lle enseñan na universidade. Jesús, por mira, o que te decía, punto en boca, leva unha televisión de cataplasma. Pero, muller, con que? Si son carísimas, con que vas pagar? A Padre Nuestro. E quen che falou a ti de pagar? Te calada. Pero que se van decatar os da tele. Non se decata nada, se me pregunta, dijo, yo, Dijo unha cousa, Viborín. É a mellor idea que tiveches na tua vida. Mira, menos mal que non teñen cornos nas antenas como antes. Bueno, se non te... Que están facendo, señoras? Pero que me dixo, que me sorprendeu así de sopretón. Mire, non te fala así unha muller que está no meu estado, que estou embarazada. A ver, déixeme ver que leva aí. Porcona, eu non estou para razonar con ninguén, pero razona a ti, porque no meu estado pode dar unha volta. Mire, don José María, veña un momentiño que razonamos aquí os dous. Mire, pero razonar ben, sen enfadarse, Sabe o que lle dixo? Deixa que te unha tortilla. Mira unha cousiña. Parece mentira que este dependiente tan agradable, guapo e encantador me tratará así no meu estado de embarazada que teña as hormonas alteradísimas. Arrea, non tropeces. Arre, con tanto peso parece que me sale o ombligo umbilical. Vou na pousare. Se non o pousas é porque non queres, Arre, dilo ti, pero eu veño toda contenta que parece que trae un embarazo psicológico. Ai, tío, que estás trastornada da cabeza, viva. Trastornada ti como tú eches a túa filla, a túa María Beatriz, e xa pasaches por ello, pero eu que sou unha muller tan sencilla, e se un embarazo parece que non son nadie, Mira, como non o pousas inmediatamente nesa mesa, sabes por onde che meto? Por onde? Pola peseta para arriba. Ai, que me deixas, eres unha grotesca, unha vergüenza. Esa escuela nin estudio ningún. Pon aí a ver se podemos ver as Olimpiadas dunha vez. Espera que hai que enchufar, que sin corriente non funciona. Ai. Eu mando. O mando tamén o trouxo, o ves que eu son tonta, mujer prevenida vale por 7, caralho. Dalle. Ai, lalelo. Ai, o ai, lalelo. Bueno, ese fandango que non podo ver diante.
Pero moi estiloso. Dilo ti. Extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Ai, non lle dou acabado de remajar esta cabeza esta toupa, Moi buenos días, de Dios e la Virgen. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galegos. É iso certo? Bueno, é certo que hemos de morrer, Pero eu máis que cantares gallegos, eu son unha muller atleta. Pero non me diga, Manuela. Practica vostede o atletismo. Bueno, por si, mira, desde pequerrechiña, pero como digo os veciños, arbúas e hermanas lenguas, eu máis que iso debía estar no equipo olímpico competindo, A voce que sí. E que especialidade atlética practica, Manuela? O lanzamento. O lanzamento? E de que? De xabalina, de peso, de martelo? Por mira, ensaio moito lanzamento de sacha, pero máis que de sacha sonche moito de lanzar repunantes, como a ti. Estar bien, tesoro. Ui, non me extraña, porque agarreina polas pernas e dei 2 voltas que subí madre. Eu creo que batí o meu récord olímpico de 97 metros con 99 milésimas de segundo, Vou ir a jura a Santiago a apuntarme no equipo olímpico para que me collan, no gallejo, Non existe ningún equipo olímpico galego. Como que non existe ningún equipo olímpico gallejo de lanzamiento para mulleres indefensas como a nós? Eso non pode ser, Agora me presento eu un da Touriño e un da Quintana e lle dixo que haxe un equipo olímpico para mulleres indefensas. Collo chimpín e a 100. Eso sí, coa miña sacha. Que a política é, sobre todo, o exercicio... Buenas tardes, los de Dios y la Virgen María. Saludos a ti, diputado. Ay, Dios mío, no, hasta que nos poñeres. Pero, hola, y te ven que me debes amar no pajades. ¿A usted qué pasa, señor Barbas? ¿Quiere decir algo? ¿Por dijo? Vostede non pode seguir por ese camiño. Rea, mire, eu vou polo camiño que me di a miña jana, porque se yo dixo na mismísima cara, porque eu son unha muller que traballo como negra. Ademais, veño aquí porque veño moi disgustada, Porque vamos a ver, como é que aquí en Galicia non temos un equipo olímpico? Resulta traballoso entender a súa argumentación. Claro, porque resulta que eu non falo un galego como falan na galega, verdad? Ai, Dios mío. Vamos a ver, señor Feijóo, que lle parece a usted a Televisión de Galicia? Que é unha televisión estalinista. Que me chamou estalinista. Bueno, mira, a mí iso non me interesa porque eu non ando nas lenguas do mundo, que vamos a ver Dios, Nuestra Señora. Pero mira unha cousiña, eu aquí o que si lle veño, e moi claramente yo dixo, é que eu sou unha especialista en lanzadora de presentadoras repunantes, E queríamos presentar a eses Xogos Olímpicos, A ver se levo medalla de oro. Canto me pagarían ustedes se eu ganara? 10.775.000 euros. En los días de mi vida. Rea, por dixo unha cousa, Eu cando venía a cota láctea por o litro de leite que tiña de mochilar vacas, ainda non me deron esas cantidades, Mira unha cousiña, é certo eso, señor presidente, que me van dar tanta moneración? Toca rebaixa. ¿Ves? Xo sabía eu, A mí saber me toca a China. Bueno, vamos a ver, señor Feijóo, hai cartos ou non hai cartos para unha gañadora como a min do equipo olímpico galego? Ai, mi madre, Dios mío, Jesús, Xa vexo que non vos poñedes de acuerdo nunca, Nin por unha cousa nin por outra. Mira, eu marcho daqui, xa yo dixo a unha, mas dixo yo a outro, E ti trae o sacho, que xa se ve que na túa vida fuiches ao tocho, e non sabes ni de empadear. Ui, se te mandareu a quitar no esterco. Moitas gracias. Selección olímpica galega. Que carallada. Eu nunca imaginei ver tal cousa na miña vida. Pero sí. Que fai vostede aquí, Avellán? Como conseguiu entrar? Con disimulo. E veña, vamos ao asunto porque tempos full. Teño unha idea que vai cambiar o panorama do deporte en Galicia. Escoite isto. Selección olímpica galega. Mire, Avellán, é vostede totalmente previsible. As súas ideas xa existen. Estaban falando precisamente diso no Parlamento agora mesmo. Non estaba claro. A miña idea de selección olímpica é totalmente diferente. Isto soame de outras veces, sabe? Eu pregunto, e por que é diferente a súa selección olímpica? Entón vostede responde, pois porque na miña selección olímpica todo o mundo, todo iría en pelazo. E eu saco as gafas e digo, pareceme a mellor idea que escoitei na miña vida. Non veo, totalmente previsible. Pois tramúncase de novo, porque verdadeiramente esta vez sí que é diferente. A ver,
atrévase a facerme a pregunta correctamente. Que carallo. E por que é diferente a súa selección olímpica, señor Avellán? Porque na miña idea de selección olímpica é fichar as mellores figuras mundiais a golpe de talonario para que consigan para Galicia todas as medallas a cambio da nacionalidade galega. Dígame, abogado, que lle parece? É a mellor idea que escoitei na miña vida. Home, non. Claro. Deportistas de élite, nacionalizados en Galicia, para ramplar con todo o medalleiro. Aí estamos. É fantástico, sí, señor. Xa contactou con algún deportista de élite coñecido? Cun africano. Caramba. Atenta. Bongo, Kamisai. Que lle parece? Paréceme un gorila. Iso de menos. O importante que ven de Kenia. Vais cun montón de medallas olímpicas. Pero non sexa animal, Avellán. Que lle fai pensar que lle van conceder a nacionalidade galega a un primate? Home, é fillo da emigración. Pai africano e nai de Coristán. Por tanto, ten máis coa nai que co pai. Debe ser espantosa. Bah, en peores prazas temos toreado. Si, non creo yo ben. Mire, Avellán, a ver, cal é a especialidade deste primate? A loita libre, o salto con pértiga, O xadrez. A mí non me cabe. É o novo Bobby Fischer. Bongo, vai polo tabuleiro. Bongo, ponte quieto. Mire, nada me impide creer que este mono sexa un mestre do xadrez. É que o xadrez non é un deporte olímpico. Sí que o é, como o xogo dos bolos. Os bolos tampouco son un deporte olímpico. Ai non? Non. Pois entérate na tele, sabichón. Benvidos, donas e cabaleiros, ás semifinais clasificatorias de bolos para as Olimpiadas Pequín 2008. Fálalles Pepón Álvarez. Eu son Miki Ramallosa. Sabías, Miki, que non hai quen acaba de creer que os bolos sexan disciplina olímpica? Efectivamente, Pepón, e eu entre eles. Pero atención que damos paso a conexión en directo co Pazo de Bolos Bowling Mazaricos, porque nos informan que acaba de entrar na pista o primeiro representante galego. Efectivamente, Miki, trátase de Alfredo Desequilibrado, sen dúbida, a gran promesa nacional dos bolos. Efectivamente, Pepón. Vexamos, Alfredo, concéntrase, colle impulso e lanza. ¡Qué mágoa! Sen dúbida un lanzamento pouco afortunado, non si, Pepón? Seguramente debido á orientación da pista, verdade, Miki? En efecto, Pepón, Alfredo sempre consegue os seus mellores rexistros cando a pista está orientada cara ao lado contrario. Lástima. Así é todo moi ben o paso cos Xogos Olímpicos, É moito que disfruto, chico. Esa obsesión que tes ti co voleibol feminino tiñas que mirala, Benito? Que iso non é cousa boa, Que dixan que non ten nin idea, payaso do carallo. Xa que te dei, eu estou falando de victorias, de derrotas, de loita viril, da épica do deporte. Ti enténdeme, non, Adolfiño? Eu enténdote perfectamente, pero non me fales dos Xogos Olímpicos, que me fan doer a cabeza. Non me extraña, porque Alemanha nunca unha medalla gañou. En cambio, Camboya, que? Camboya, Pero eres idiota, que eres tú? Era unha broma. Des que os regímenes totalitarios están á baixa, non lle vexo razón de ser os Xogos Olímpicos. Porque antes sí, co nazismo, o comunismo e todo iso, era a loita de blancos contra negros, dos burgueses contra os proletarios. Pero, e agora que? Agora todos os países teñen negros que corren e saltan para eles. E iso non é... Pero que me vas decir a min, Que me vas decir a min que non sepa? Tanto traballiño como preparei eu e pasei para preparar aqueles xogos de 1936. E total para nada, perdendo tempo. Saíron mal. Oh, saíron mal. Apareceu ali un morenito que corría como unha cadela. Cacela. No, cadela. Como se chamaba? Xasión. Ese. E levou as medallas todas. Que dir justo e que dir gracia tan grande para a nosa raza alemana. Pois eu nunca mandei un equipo a competir. A mí sempre me gustou ver a xente xachando na xungla. Iso é o que me gusta a mí. Ver a xente na xungla, xachando, todo o día. Claro, cada un ten as súas cousas. E ti és máis labrego que deportista. Ai, xe ahora. Trepa aquí o mano. Non, que van poñer sinchando. Pero que sinchando, que non vai.
aí, pois os Xogos Olímpicos. Pero plan que serven os Xogos Olímpicos, a ver, plan que valen os Xogos Olímpicos, Se tiveras un pouco de cultura e inteligencia, pa que van servir? Pa aprender e cantar os himnos nacionais. Iso sí, se teñen letra. Boas noites, fállalles Pepón Álvarez. Eu son Miki Ramallosa. Estamos aquí para retransmitir as semifinais clasificatorias de xadrez para os Xogos Olímpicos Pequín 2008. Efectivamente, Vicky, e perdoa que che interrompa, pero comunícanme que nestes intres están a sentarse diante do taboleiro o representante ruso Mikhail Konachov e o seu contrincante, o galego de orixe keniata Bongo Pereira. Impresionante o contraste entre a frialdade do ruso e a expresividade do galego keniata. Ben, máis que expresividade, eu diría nerviosismo, non, Miki? Efectivamente, Pepón, un nerviosismo que se nos antolla ben sospeitoso e non teño nada máis que dicir, non? Nin falta fai que digas máis, porque os aficionados se entenden perfectamente de que estamos a falar, Miki. Ollo porque abre o ruso con peón raíña. Vexamos como organiza Bongo Pereira a súa defensa. Se antes podía haber algún resquicio de dúbida sobre o estado de xadrecista, esta acción irracional acaba de demostrarnos o que xa sospeitábamos. Que Bongo recorreu a esa infame e estendidísima práctica da guindilla no cu. Que vergoña, verdade, Pepón? Esperemos que a Federación Internacional tome cartas no asunto. Oxalá, Miki, oxalá. Polo ben do deporte. Es unha vergonza para Galicia, Bongo. É unha desordre para o espírito olímpico. Regalamos a nacionalidade dun país da periferia do primeiro mundo e ti como non o pagas? Dopándote. Votando pola borda nos esportes e sacrificio. Joder, un futuro brillante de xadrecista olímpico. E todo por qué? Todo por andar pola merda esa da guindilla no cu. Bótate de diante, lárgate aquí que non te quero volver a ver. Asqueroso, drogadicto, idioso, coño. Que pasa, miasmas? De que vos reides vos? De nada en particular. Non sodes parvos ou que? Estamos drogados. Cuidado, rapaces, que isto xa é unha cousa seria. A ver, con sinceridade, falade con Avellán. Que inseristes? Porros. Pero que dis, Avellán? Nós pasamos dos porros. Miña nai, entón a cousa máis grave. Que andades na cocaína? Nos triplis? Na lanolina? Tapas? Que non, Avellán? Que nós non nos metemos sustancias prohibidas. Só nos metemos produtos autorizados como, por exemplo, a guindilla no cu. ¡Misericordia de Dios! ¡Guindillas no cu! Pero que dis, Avellán? Mira, a guindilla no cu non é nada malo. Mira, todos os deportistas que nos admiramos usan a guindilla no cu. Pois como a Beckham, como a Alonso, como a Severianos Ballesteros, como Gorila Bongo, todos esos. As cañas, vamos ver, pero quen vos enganou a vos? A vos que vos dixo, quen vos dixo que esa merda de andar na guindilla no cu eran exemplos a seguir? É que é o que nos aprenden en educación para a ciudadanía. Xa o sabía. A merda de certa pena. Isto carallo que vos enseñan os socialistas. Pero vamos a ver, rapaces, escoitade con atención, por favor. Hai milleiros de anos, cando os homes das tabernas, o espírito olímpico, o espírito de superación significaba o sacrificio humano por ser máis. Escoitade, mirade aquí neste libro. Prestade atención, porque aquí ven todo explicado. E reflexionade sobre o que estades a facer coas vosas vidas. Ai, guindillas no cu. Menudo tocho que estolla, flipa. Que quere que fagamos con este libro? Lelo. Podemos llevar los dibuixos, non? Espera, mira que guai. Mira, flipa, móvense os dibuixos. Mi moco, estolla, menudo subidón de guindilla. Descarado.
As Olimpíadas medievais. A tradición olímpica nace na Grecia clásica hai milleiros de anos. Pero como eran as Olimpíadas nos tempos de Lopo? En efecto, na Idade Media ninguén escoitou falar das Olimpíadas. Así que mellor imos a outra cousa. Realmente non semella que na xornada de hoxe se vai a bater ningunha marca. Non esteas tan seguro, Pepón. Eu sí creo que se vai bater algunha marca. Cal, Miki? A da paciencia dos nosos espectadores. O corrente, como sempre, Miki Ramallosa. E Pepón Álvarez, retransmitindo esta final da proba de lanzamento de martelo. Efectivamente. Nestes intres comunícanos que o representante do equipo do Vaticano xa está preparado para o seu lanzamento. Sí, vaya. Curioso sponsor en forma de cruz, a do atleta do equipo olímpico do Vaticano. Sen dúbida, Miki. Pero ainda máis sorprendente é o modelo do martelo que vai empregar no lanzamento. Sí, atención, Pepón. Un lanzamento espectacular. A mellor marca da tempada, ainda que eu teño as miñas dúbidas sobre se ese martelo está homologado pola Federación. Se cadra pola Federación, non, pero seguro que ten as bendicións da Conferencia Episcopal. E non é para menos, Miki. Unha marca excelente. No sé. Yo, vamos, porque sé que los gallegos no tienen malicia para engañarme. Que si no, yo diría que esto no es turismo de aventura. Pero ponte a máis traballar. Sí, jefe. Venga, Cari, vamos a darle que nos va a volver a pegar. ¿Tú crees que nos estará estafando, Cari? Bueno, cállate, que sabrás tú de aventura. Si para ti la aventura es irte a Lavapié a comerte una ración de morros, coño. Y esto es otra cosa, mujer, esto es otra cosa, ¿eh? Esto es más barato. Es 300 euros por cabeza, coño. Oiga, jefe, y digo yo, ¿el descenso en canoa, eso cuándo es? Pois mire, se queres meter os pés a rembollo, teño un pilón aí arriba, pero... Vale, veia, rapidinho, que hai máis cousas que facer. No le he entendido nada, porque es que está hablando lo que es su lengua vernácula, pero parece una buena persona el gallego este, ¿eh? Oiga, mire, ¿y después qué hacemos? ¿Cuándo va a ser lo de paseo a caballo? Pois eu cabalo non teño, como non queiren ir limpar as cortes das vacas. Ah, eso viene siendo lo mismo. Pues está bien, está bien. Y, oiga, ¿y en lo del senderismo? Aí eso non sei o que é. Pero se queren sachar, teño leiras a tomar polo saco. Sachar, eso suena bien. Eso yo me apunto. Desde luego, qué suerte hemos tenido, Cari, de encontrarnos este sitio de turismo activo. E por fin, o momento que todos esperábamos, non si, Miki? Efectivamente, Pepón, a final dos 100 metros. Atención, que me comunican que os corredores xa se están colocando nos seus postos. Demasiado nerviosismo ata para unha proba de 100 metros. Non queremos insistir no tema da guindilla, Pepón. Pero a Federación ten que tomar medidas dunha vez por todas para acabar con esta práctica que xa comeza a ser escandalosa. Ata o representante do equipo do Vaticano, que ata o momento deu mostras de auténtica deportividade, semella estar implicado no asunto. O que sí é certo é que fora da innegable falta de limpeza no xogo, este ano vanse bater todas as marcas, non si, Pepón? Iso non cabe a menor dúbida, Miki. Boas noites. No programa de hoxe, o célebre lema olímpico Altius Fortius Quitius quedou reducido a unha escandalosa sucesión de ocorrencias sobre guindillas aloxadas no ano e a ridiculización das nosas ansiadas seleccións nacionais. Pódese ser máis zafio? A resposta é... sí. Vexa. Que ocorre? Unha luxación? Ai, doutora, que me pica moito e me escoce. Creo que é un novo caso de dopaxe deportiva. Guindilla, eu diría que sí. Polos cravos de Cristo! Que ocorre co espírito olímpico?
A finalidade da competición deportiva é mellorar a nosa forma física, non estragar o corpo con sustancias nocivas. Sí, vostede fala moito, pero non sabe que difícil é a alta competición. Saiba que vou ter que dar parte á Federación Internacional de Atletismo. Bueno, por dea, total a guindilla non está considerada como unha sustancia tóxica. Pois iso vai cambiar. Leve a observación e poñalle un enema. Entendido. Oi. Velei ben outro paciente. Hola, doutora. Que? Outro caso de guindilla no cu? O cabano foi guindilla que xa non lles quedaba máis na frontería. Tiveme que ir ao melón. O melón? Pero por Deus! Ademais de tramposo burro. Ai, meu amiguinho, agora entendo que fixeras esa marca tan baixa. É menos mal que non era a maratón de Nova York, senón... E ata aquí o programa de hoxe. Sen dúbida, estamos ante unha nova crise de ideas. Esperemos que coa destitución de algúns dos técnicos a situación mellore nas próximas xornadas. Que así sexa, Pepón. Faloulles Miki Ramallosa. E Pepón Álvarez, que se despiden ata a próxima xornada cunha selección das mellores xogadas anuladas. Iso non é nada novo. Que tes? Non é tes, ador. Sabrás, Mire, nada me impide creer que este mono sexa un mestre do xadrez. Mire aquí. Rechía con tanto peso, parece que me sale un ombligo umbilical. Mira, filliña, tío que estás trastornado. ¿Pero qué me vas a decir? Vamos, vai por outra. Ponte aquí. Venga. Esta semana.